Antonio. Dale. Tipo esas más así, Estás preparado? Eu vou facer o pino, me estás que coller os pés. O pino. O pino. Espera, que vou que tal un pouco, vou que ser. É que te teño que coller despois así. Sí. A ver se podes, Veña, vou, Venga. Paula, gimnasia. A ti gustan as acrobacias, facete ben, pero creo que ti eres nadie de andar en bici. Tamén é de correr o día 1 de xaneiro por Vila García. Bueno, de 1 de xaneiro eu confeso que é un Nadal porque é un máis recente. E sempre chego o 31 e estou pensando no plan que vou facer o día 1 de xaneiro. E non preferes ver os saltos? Non. Os que pola tele, o concerto da Ninoco e tal? O meu é facer deporte. Saben, os de Vila encántame o día 1 ir ao Monte Lobeira, en Vilanovo, Monte Xeable, en Vila García. Pero este ano cambiei de destino. Fui alá ao interior, que é un sitio super fermoso, moi importante para mí, menos coñecido que o resto. En bici, en bici percorrimos 6 concellos do 10, o día 1, cun calorazo que non vos podes imaginar. Como hoxe, casi. Pero bueno, tamén non é só un tema de principio de ano, porque logo xa é tradición, o 24, co presidente Rueda, vamos sempre correndo desde Cambados ata Ilarousa, facemos 12 kilómetros, e logo outro día, pois, serpenteamos ali polas llanuras dos concellos do Salnés e acabamos subindo a Armenteira indo á Catedral do Salnés. E ali, pois, ese é o meu plan de facer deporte. Pois me parece moi bo plan, a verdade. Eu vou te facer caso, vou ir quecendo, porque a semana que ven nos vemos en Fitur, non sei? Veña, pois deixo-te o relevo para o sprint final. Vamos. Bueno, antes de nada, moitas grazas por acompañarnos nun día importante para nós, o deputado de Turismo, a vicepresidenta responsable de Deporte, vicepresidente, compañeiros, deputados, deputadas, Xunta de Galicia, delegados, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, representantes do sector, moi bons días. Eu podría falar de que o turismo supón o 14% do PIB provincial, que ao mellor ano 26 vamos a superar os 2 millóns de euros de visitantes, perdón, que o 40% estranxeiro, pero a verdade é que o acto en sí foi algo inusual, seguramente non contabades con este formato, polo tanto eu tamén as minhas palabras van ser atípicas. Vou falar como a carreira. O inicio, aquí, hoxe, en Vigo, un emblema do turismo, un paraíso aí ao fondo das illas atlánticas, un refuxio dos visitantes, un orgullo tamén dos propios veciños, un templo cultural cando reabramos o Cine Fraga. Isto ten que ter un percorrido. Iniciámoslo aquí, ascendemos hasta o monte da Santa Tegra da Guarda, logo vamos polas praias todas do Morrazo para meternos nos viñedos do Salnés, adentramos tamén en Pontevedra e rematamos ascendendo pois a parte de Odeza. Eso todo pois coloreado das camelas, enchoupado da auga dos ríos e das rías, todos custodiados aí polos nosos castelos de Sotomayor e Subroso, e todos esos atractivos que hai en todos e cada un dos 61 concellos. Data. A mellor data son os 365 días do ano. Inverno, Cocido de Lalín, Entroido de Vilaboa, o outono, a Vitimia no Salnés, no Baixo Miño, o termalismo de Cuntis, Caldas, o Nariz Balneario, a primavera, as maceiras da Estrada, e no verán, pois aí xa é todo o
color, a alegría e todo o que eso conleva. Así que temos o inicio, temos o recorrido, temos a data, que equipazo temos, donde cada un sabe a perfección as funcións que ten que realizar e realiza de xeito único. Temos estrellas, os chefs, Michelin, e os hosteleiros e profesionais, todos da provincia que permitides que sexamos a primeira provincia de España en ter o reconocemento SINTEC. Temos lendas que todos levan a bandeira con orgullo das Rías Baixas, ademais en todos os campos, do deporte, da ciencia, da empresa, porque o destino Rías Baixas é moito máis que un destino, é un xeito de ser. E temos un equipo de 1 millón de anfitrións, que son os veciños e as veciñas desta magnífica provincia que é sinónimo de calidade, de excelencia, que para nós, para a Diputación, eles e o seu benestar é unha prioridade. Os inscritos. Aquí están desexando inscribirse millóns de persoas. Todos queren, polo menos, probar unha vez o que hai aquí. E xa se sabe o que pasa se se proba ou se repite aquí neste destino. E aí é onde temos que ser conscientes que nós lle debemos todo á xente. Eu aquí quero lanzar unha mensaxe clara. Somos conscientes da problemática que pode haber, pois, momentos puntuais, de haber multitudes ou masificacións en un mundo no que está todo polarizado, moi hostil, illados, pois quero deixar claro que nas Rías Baixas non cabe a turismofobia. E a organización que teño eu a honra de presidila, esta particular organización, con todos os que aquí me acompañades e que sodes figura clave, e outros que non poden vir, que non están aquí, pois é unha organización que fai que no ano 26 máis de 7 millóns de orzamento, con un incremento do 17% de inicio, que somos os padriños de etapas de la Vuelta, do Gran Camiño, de seleccións nacionais de fútbol, balonmán e outras moitas que seguramente que virán, que estamos ultimando para lanzar a Rías Baixas Sports Commission, que nos vai a permitir captar eventos, tractores, que son e van a ser determinantes para a provincia. Somos tamén os que estamos por primeira vez unhas axudas pioneiras para eventos deportivos, pero sobre todo, somos conscientes do papel que temos que xogar. Somos conscientes de que o deporte é clave para a desestacionalización do turismo, para reforzar esa calidade e excelencia, e tamén clave para evitar esas multitudes. E aquí, a este símil, podría seguir hasta o infinito, porque, que me decides que outros elementos como o avinduallamento, a gastronomía que hai na provincia, o adestramento, que mellor adestramento poden ser os 40 anos do turismo Rías Baixas. Eu aquí tamén vai o meu agradecemento e o meu reconhecimento a todas as persoas, todos os traballadores de turismo Rías Baixas. É o palmarés, que vimos de colleitar premios en Xapón, Estados Unidos, en Cannes, onde estivemos ao mesmo nivel que Porsche, que UEFA e que L'Oréal. E xa digo, non sigo posible porque podríamos estar aquí hasta ben entrada a mañá, pero creo que sabedes do que estou falando. Esa carreira é a Rías Baixas, que nos permite desconectar da rutina, conectar co mellor que temos e reconectar ca nosa esencia. Desconectar, conectar, reconectar. Nas Rías Baixas todo é posible, o é todo. E aquí as Rías Baixas van a permitir ou permiten
camiñar, andar, correr, andar en bici, navegar, bucear. As Rías Baixas permítenlle para saborear, para sentir, para visitarnos, volver, repetir. As Rías Baixas é para todos. E dá igual como veñas. Cando veñas é por que razóns veñas. As Rías Baixas é a túa meta, o teu destino. E ese é o lema da campaña turística de Rías Baixas para este 2026 que nos vai acompañar para todo o ano e con un objetivo que temos claro, que queremos que redescubrir o territorio como se fora un turista e vivido como se fora un veciño, porque, insisto, somos e o é todo as Rías Baixas. Desconectando, conectando, reconectando xuntos. Lembrade, Rías Baixas, a túa meta, o teu destino, agárdamos nesta carreira. Moitas grazas. Bo día.